A Universidade de Vigo adaptase á nova normalidade. O 21 de setembro este campus de Pontevedra volverá a estar a pleno rendemento e por iso é fundamental deixar claro como será esa volta ás clases. Co obxectivo de garantir a seguridade de todos os alumnos e profesores e ao mesmo tempo dar unha educación de calidade, a Universidade de Vigo decidiu apostar por diferentes modelos segundo a titulación, xa que non todos os grados teñen as mesmas necesidades e demandas. Algúnas facultades, como por exemplo a de Ciencias de Educación e do Deporte, apostarán por un modelo mixto. As prácticas realizaránse de maneira presencial e as clases expositivas de forma telemática. Outros graos, como de Enxeñería Forestal, traballarán cun modelo totalmente presencial, algo que tamén se realizará na Facultade de Belas Artes. Así é todo, aínda que os protocolos nesta universidade sí están marcados, estes poderían variar en función da situación epidemiolóxica.